Un vello reclamo da veciñanza de Moraña está preto de converterse nunha realidade. A antiga Praza de Abastos da vila rehabilitouse para transformarse nun centro cultural multiusos. A falta dos últimos detalles, as novas instalacións están prácticamente rematadas. Sempre se tuvo no programa e na intención, na miña cabeza, arranxar este edificio, rehabilitalo e darlle uso, non? Porque, bueno, sí que é ben certo que levaba un monte de anos pois sin actividade e este edificio tan emblemático no propio casco urbano, pois era imperdonable que estuvera nese estado de abandono. Por eso se tomou a decisión de levar a cabo este proxecto e enfocalo pois hacia un multiusos, hacia un centro sociocultural. A rehabilitación contou cun orzamento de 1.238.000 euros. Deputación, Concello e a Xunta participaron neste investimento. Pero foi o plan de reequilibrio con 711.000 e algo, o Concello de Moraña con plan Concellos 177.000, eso foi a última obra que se adxudicou agora, vale? Despois a Xunta de Galicia ca cuberta 250.000, equipamentos mobiliario e equipo de son e luces 50.000 da Xunta de Galicia e acondicionamento exterior da plaza con fondos propios do Concello sobre 50.000, 49.000 e algo. O novo centro cultural mantén a estrutura da antiga praza, pero adaptándose ás novas necesidades, como por exemplo os accesos para persoas discapacitadas. Este edificio es en todas sus instalaciones accesible para personas con discapacidad y el hecho inclusive de que puedan acceder al propio escenario por si actúa una persona con discapacidad funcional o por si recoge un premio, creo que lo pone en un plan ciertamente sobresaliente. A arquitecta sinala que, a pesar de ser un edificio moderno, mantén a esencia da antiga praza. Manter a esencia do edificio, manter a súa fachada, intentar manter tamén os espacios interiores, pero dándolles un novo uso, e dentro da idea de intentar manter a esencia do edificio, pois tamén un pouco conciliar coas necesidades espaciales para o novo uso. A alcaldesa adiantou que o novo centro cultural terá unha gran variedade de actividades culturais e sociais, como por exemplo unha zona para a terceira idade. A rexedora prevé que nun mes teña lugar a inauguración.